Decido facerme socio e emprender esta aventura. Vai a máis ata que agora, pois, meus fillos son socios, miña sobriña socia que ven comigo, facendo celtismo como estes últimos anos estase a producir. Pouco a pouco, pois, esa afición vai crecendo e despois se a compartes con amigos, pois, que che vou decir? A viaxe a Manchester foi un pouco aí o cénit dos desplazamentos, porque semifinal europea. Todas as televisións se enfocan ao Celta, ao Manchester, porque te vas clasificar con a final europea. Campo impresionante, Teatro dos Soños, por algo se lle chama. E nada, silenciamos aquel campo durante os minutos finais, que, bueno, xa se sabe como acabou a historia. Nun campo de fútbol nunca vira tanta tristura leda, porque eran bágoas de felicidade, de orgullo, o equipo competira, deras a cara. Non son as mismas bágoas que as dun descenso, que son moi diferentes. Pero bueno, pagou a pena. As noticias ao día seguinte, o Celta fai temblar o Teatro dos Soños, saindo do campo os aficionados ingleses dándonos a noraboa, dicíndonos que nós éramos merecedores do pase á final. Fútbol son goles, e o que meta máis é o que gana. Para min, o Celta está vinculado a Estrella Galicia, porque ao final vamos a bares e non pides unha cervexa, pides unha estrella. Por ver o teu equipo tomar unha estrella cos amigos e desconectar un pouco nesta vida que nos vai tan rápido, pois paga a pena. O que se está facendo agora é identificarse con moito xogador galego, moito xogador da terra, de localidades cercanas. Eso pon en valor o que realmente é un equipo de terra, un equipo da pé. Entonces, eso xa é unha vitoria conseguida, pero por suposto.